importancia de Xavier do Campo radica en que crea a súa obra pensando en nós, lectores e lectoras novos, logrando construir unha literatura infantil e juvenil de calidade. Para nomear a nosa aula, lemos gran parte da súa obra, profundamos nela e gozamos coas súas palabras. Para homenaxealo e agradecerlle a súa presenza aquí no IES Pintor Colmeiro de Silleda, realizamos 3 montaxes a partir de outras tantas obras. A primeira é unha representación con monicreques. Aprendemos a construílos con Luchi, artista que nos apoiou en todo momento e a quen queremos agradecer a súa desinteresada colaboración. A decisión de Valerio, publicada por Xerais, foi a obra que escollemos para este teatrillo. A segunda obra que representamos son 4 escenas curtas de Adelaida Enrique de Máis Familia, da editorial Galaxia. Unha nena lercha que non para un momento e que implica o escritor no seu universo. É a terceira, na que colabora absolutamente toda a clase. É unha posta en escena da súa obriña de Cores e de Amores, da editorial Galaxia. Ademais, o noso agasallo particular é a entrega dun álbum ilustrado da nosa autoría baseado na súa famosa novela O misterio das badaladas. moi cedo aquel día. Tiña que ir á feira para mercar a jornada. Vestiu o traxe novo, colleu algúns cartos que tiña agachados nun lugar secretiño do roupeiro e alá foi. Botou a andar como estaba a sair o sol. Camiñaba todo o lixeiro que podía, que non era moito. Xa non estou para andar a pé. Vou ter que mercar algún medio de locomoción que me faga máis grazosas as viaxes. Este pensamento ainda lle andaba na cabeza cando chegou á feira. Foi saber o prezo da fariña, que, como sempre, aquel día estaba algo máis cara que na feira interior. Que cara! Despois, deu un paseo. Pasou por un comercio de bicicletas e estivo un bocadillo parado diante do trinque. Volveu á feira e xa non foi mercar a fariña. Mercou un burro. Regresou montado nel e faláronlle todo o camiño. Ben, amiguinho, imos ser compañeros por moito tempo. Eu hei de tratar ben, e ti has de levar de un sitio para outro. Que sei eu, se un día nos dá por irnos a coñecer o mundo. Eu sempre quixen viaxar e ver. Valerio, claro está, non fixo por nada. Foi xa mañana co pan receso ata que chegou a feira seguinte. Aquel día tamén ergueu cedo. Vestiu o traxe novo. Pillou algúns cartos do agachadoiro do roupeiro. E aparellou o burro. Montou, deu un par de golpiños cos calcañares e díxelle: Vamos á feira, amigo. Onde vas, Valerio? Á feira, imos os dous á feira. Pero como foi que mercaches un burro, home? Non te sería mellor unha bicicleta? Pois non o creo, porque agora mesmo lle ia consultando o burro un asunto que mandaba na cabeza. Non quererás que yo consulte unha bicicleta. Ainda había pensar a xente que estou tolo. Chegou á feira Valerio e antes que nada foi procurar un bo acomodo para o burro. Cando deixou diante dunha boa ración de oxo, comezou Valerio a percorrer a feira a gusto. Foi ver como andaba a fariña, pero tamén andou por outros postos de venda. Facía a procura de algo, pero sen presa, como se tivese seguridade de que o encontraría. E atopou por fin. Mercou un acordeón. Con el foi na procura do seu burro. Montou e marcharon entramos da feira. Ao chegar na estrada, Valerio tivo que depurar polo ramar o burro, que tiña querenza de tirar para casa, e o home obrigou a coller en dirección contraria. Daquela, principiou a tocar o acordeón. Abriu o foi cando lle daban os brazos. E despois foi no ferrata a morir, escoitando a música. Valerio xa non regresou nunca máis a súa casa. Agora anda polo mundo coa súa montura e coa súa música. Onde lles pega a fame a él o animal, paran. Nunca falta quen lles dé de comer entramos. Cando ven a noite, toca a súa música a cambio de cama para él e para o burro. Valerio, pero como andas así, home? Como un vagabundo, sen casa, nin traballo, nin familia. Porque, Pepeta, non desexo que non teño e non fago mal a ninguén. E cando sexas velho xa non poidas tocar? Entón, a que me dé un codelo de pan e leito para dormir e lle contar o conto. Que sei non?
xa que queres máis. Ás veces sí. Sí, calma. Ainda agora que non é sempre. Avísame cando me toque. A ti quérote sempre. O que pasa é que aquela muller cansoume. Eu foi ao meu xeito de dicirlle que me deixara en paz. Pois chegou ao traballo rindo e contando de todos. E agora todo o mundo sabe que me queres menos a min que ela. Pois vale, quero máis a mamá porque ela coidame sempre. Porque se non está todo, ainda que me rife máis, ela sempre está comigo. E logo non axudo na casa. Ayudarás, pero parece que non es a casa porque tens que preguntar todo. Estás enfadada comigo? Non, papá, eu quero que moi Eu. Que faz? pensar. Aquí. Sí, aquí estou mellor, nin esa ri de min. Ríse. Sí, meu pai chamoume a pensadora porque un día lle contei que estaba moi triste ata que a noite falei coa lúa. Pois a min tamén pasan cousas semellantes. Por certo, chamame Xavier. E eu a Adelaida. Parece que non te sorprendes. Non moito. Crees que podes facer comigo que che dé a gana? Non, os personaxes fan o que queren. Ai, sí, de verdade. Si, faz iso que queres. Todo isto resulta algo complicado. Queres que te volva a explicar? Non, no, es un coñazo, só quero que saibas que isto que dices non me gusta. Pero ese é o conto que ti queres que conte. Esa comunicación íntima que hai entre un personaxe e un autor sempre me pareceu que ia contando as cousas de maneira que están no teu pensamento. Tens razón, pero dame reparo que leamos de fora. Non sei, gustaríame que dixeses algunha cousa que non dis. Podes dicir as ti, sempre se pensa que os personaxes son instrumentos que o autor utiliza para dicir o que quere. Desa maneira poderás ver que o autor é o... O principal do que non me gusta é como queda meu pai nas cousas que conta. Non, ese é ser torpe, como do que ti dibuixaches. Non o dibuixei eu, se acaso entre ti é máis eu. Pois eu quería dibuixar mellor. E agora imos representar o libro de amores e cores. Unha pinga só non é nada. E outra só tampouco é nada. Pero ás veces hai unha forza que non se sabe ben de onde ven e que as empurra. Ata que un día se encontra. Esa forza chamase amor. Todos precisan procurar con quen se abrazar. Mesmo as que están soas. E unhas con outras, e outras con unhas. E unhas con unhas, e outras con outras. Estas dúas van o sol. Cando todas foxen, ven a noite. Estas que farán? Un pero. E de verdade gustou moito ver, de verdade. Gustou moito ver o Valerio. Que eu me gustaría facer na vida, o que me dará a gana. Fíxeno bastante. Pero non todo o que quixera. Adquiren demasiados apegos aos convencionalismos.
facer o que vos dé a gana. Total, peor non vai ser. Moi ben, moitas gracias. E agora queríamos entregar como agasallo Ah, este traballo que os nenos fixeron sobre o misterio das badaladas. moi Bueno, ben, eu non quería moitas darcho porque me dá moita pena porque prefiero Moitas gracias. Sobre Dios ten máis sentido aquí que ali, eu sei que iso, pero vamos, eu... Non sei, dice, pero ides a regalar de verdade, que me dá pena, fixerase con esa intencionalidade. Cumbramos as intencións. Outro día chamaronme porque probablemente se fai unha película tamén deste libro. Probablemente. Chamaronme outro día, os artistas que van a... andamos vendo os dedos. Mira que bonito o temblar. Que preciosos. Sí, me gusta moito. Unha das cousas que máis me gusta Ademais, é o arroupos. De verdade. Entón, outro día a miña muller, non sei que esas manchas que eu collo por todas partes, que a miña muller di, no, a ti atraelas. E digo, joder, pois a veces acabo con todos do mundo, dunha vez, non, así acabas a unha. E dixo, mas eso non sale sin clareo. E coño pono aí, nós vivimos nunha plaza, e aí, coño pono aí como unha delaira, pono clareo. Pois sería bonito ver todos os xardís públicos, desde o que hai dentro da miña casa, ou que pode haber aquí en Silleda, hasta Central Park en Nova York, todo cheo de roupa ao sol, de roupa ao clareo. Camisetas, bragas, calzoncillos, todo de roupa ao clareo. A que sí? A que sí? Bueno, a ver se vai ver os dos calzoncillos ao clareo. Moitas gracias, de verdade que sí. Como? Sempre que se oi alguén que di algo, cando levanto a cabeza e digo, como? Que se parece? Que non me cago, non sei por qué. A ver, Diego. Con moitas gracias. No, non se ve nada. Deste lado, me tiras para lá, que pouca idea tes. Desde abaixo, tío. Ai. Coño, que te mal feito.